Un paso adiante y outro atrás, Galiza, e até dos teus sonos non se move. A esperanza nos teus ollos esterguita, aran os bois, e chove. Un bruar de navíos moi lonxano che estrolla o sono mol como unha uva, pero ti envolves en sabas de milanos e en sonos volves a escoitar a chuva. Tragarán os camiños algún día a xente que levaron. Deus é o mesmo, suco vai, suco ven, Jesús, María, é toda a cousa de falar seu resto. Desorballando os prados como a sono, o tempo vai de parga a pastoriza, vai-se enterrando, suco a suco, o outono, un paso adiante e outro atrás, Galiza. Eu estou, Pois coñecín antes a súa poesía cando estudiaba en Salamanca. Foi unha fortuna cando veño ás terras de Parga e Guitiriz. Os primeiros veciños cos que me atopei dixéronme que aquel poeta que xa morrera, que fora para Madrid. Fun dándome conta que non era verdade, que estaba ainda en Madrid, gracias a Deus. E teño a posibilidade de coñecer as súas raíces, o seu berce e a persoa. Como queráis.
Quen foi Díaz Castro? Ni idea. Non teño ni idea. Un poeta. Un poeta galego. De onde era? Non sei. Un escritor, un poeta de Guitiriz. Díaz Castro foi un señor que foi da parroquia de Villares. Un poeta, pois já. Se é un poeta, si, eu que era un poeta. E vai morrer aquí, a Guitiriz. Cree que un poeta nace ou faise? Eu penso que nace. Ai, que vergonha. Creo que é algo que levas dentro, un don, un sentimento especial. Nace e se fai, por supuesto, se non estudia, pero penso que ten que nacer tamén da persona. O desexo de escribir, eso é o primeiro. O primeiro é ter desexos de encender unha fogueira e despois xuntar a leña para facela. Que despois a inspiración sería como o misto para lle poñer lume. Para expresármonos ben, pois tamén hai que ter unha serie de coñecementos. Por tanto, o poeta naces con ese desexo de expresar, pero faste. Realmente el tuvo a fortuna, porque naquel tempo pois era difícil, de que chegaba o xornal á súa casa, de que o seu pai, que era escribinte no concello, fornecese aquel fogar de algúns libros. Cando Xosé María tuvo posibilidades, pois xa el iba ao quiosco, á librería, para el os libros eran compañeiros e amigos da súa andadura de cada día. Como era a vida dun neno hai 50 anos? Pois a vida de neno, máis ou menos, sería como é hoxe. Pois na escueliña Por máis dura que a de hoxendía, porque non creo que tuvera moita infancia. que todo era letra, blanco e negro, sin dibuxos. A ir coa atrás das vacas. Como agora non era. A ver, eu non sei, que eu non teño 50 anos, pero imagínome que era bastante máis complicado que o tedes agora, ahora tedes moi fácil. Relacionábanse máis, non estaban tan solos pois cunha videoconsola, xogaban con calquer cousiña. A infancia e a patria de un son as raíces, e que iramos ou non van con nós. Bueno, na infancia gustaba de facer camiño, descubrir, por exemplo, os achádegos así prehistóricos. Gustáballe tamén recoller os nomes das flores, dos animais. Empezou a facer versos aos 13, 14 anos e quizás xa antes. Por exemplo, sobre as formigas, as árbores que tiña ao seu arredor, sobre os gaiteiros, un pouco as festas, o que el vía e o que el lle sorprendía. Foi un neno que se fixo home agradecendo a vida que lle dese o entorno que lle deu. Crees que Guitiriz ou a Terra Chá é poética? Eu penso que sí. Non sabería dicirche, Paisaxe, fala, Penso que non. Penso que non. xente que ten espírito de así de escritor, de artistas, hai moitos por aquí por Guitiriz. Penso que debera de ser máis, pero sí, algo de poetas. Dice o refrán que de locos e poetas todos tenemos un pouco. Pois para min, a poesía é unha filosofía moi aplicable para a vida, que nos axuda a ter outro optimismo frente ás cousas. Como agarrar a vida e dicir, que nós estamos aquí, estamos sentindo e pensando isto. Nos podemos preguntar se é que hai que entenderlo, ou se hai simplemente que sentilo e que vivilo. Isto non é meu o que vou dicir, senón que o decía Juan Ramón Jiménez. E entendemos o que din as fontes cando cantan, ou o que din os paxaros cando chían. E, sin embargo, algo nos conmove. Nimbos? Non sei, nin idea. Non sei que non tento preguntar. Pois Nimbos é un libro o único que me parece que tiña publicado Díaz Castro. Non li nada dele. A poesía tampouco é... En si a palabra un tipo de nube, me parece. Ademais, en galego cústame bastante ler, Nimbos é esa coroa que levan os santos, e para el tamén era como un nimbo de luz, non? Unha coroa que el lle daba e lle transmitía as cousas máis pequenas, a erva pequerrechiña, a lúa.
algo tan simple como o título danos a idea do que Díaz Castro pensa da poesía, que é unha iluminación para ver o que esas cousas teñen de alguma maneira de eternas, de fermosas e de verdadeiras. Coñeces algunha poesía del? Sí, a máis famosa creo que é Penélope, pero bueno, non sabría recitar. Es bonita, sí, sí. Dominaba sobre 14 linguas ou algunha máis. E claro, escolleu un traballo que non daba nada, traductor. E daquela ser traductor, co esforzo que supón dominar tantos idiomas, traballaba de día e de noite. E penso que é unha das razóns tamén de por que publicou tan pouco. Nos teus ollos se esperieza. E curiosamente, un home que coñecía tantas linguas, e algunhas delas que lle darían unha proxección moito máis grande cando quere expresar o que lle é máis íntimo e máis querido e máis cercano, pois utiliza a lingua da súa infancia, o galego. Ten algún inédito en castelán, algún libro inédito, e quixo que non se publicase porque el quería ser un poeta en galego, non? Apostou polo noso idioma. Se a lingua é unha casa, e é a casa na que vive o noso espírito, o noso pensamento, a que realmente é a nosa propia casa é a nosa propia lingua. E entonces non ten sentido vivir en unha casa alugada, pagando unha renda todos os meses, tendo unha lingua propia. O aprendizado de linguas é como abrirnos ventás ao mundo. Cantas máis, mellor. E cantas máis ventás teña a casa, máis luz vai ter. Traerán os camiños algún día a xente que levaron Deus o mesmo Jesús María. Por que crees que vivir de Galicia se toda a vida? Pois porque somos o país do mundo, e digo así, que menos se quere a si mesmo. Viñamos da ditadura, daquela noite oscura que dixo outro poeta amigo del, Celso Emilio Ferreiro. Entón, ler en galego, pois, ás veces convertíase nun desafío. El costáballe aparecer en público, mesmo recitar os seus propios poemas. Entón, tamén iso un pouco creou unha creba entre el e a sociedade, non? Esquecer as persoas que tanto fixeron polo noso país, pois é un autodesprezo, e por ese autodesprezo nos caracterizamos os galegos e as galegas. Pero é perigoso ler autores galegos, Se os lemos e pensamos neles, pois ao mellor xurde desa lectura un galego ou unha galega contentos, orgullosos de selo. Que faga un autor imprescindible da nosa literatura a un home de un só libro, é porque este libro é moi poderoso.
río quixera eu ser, cantar con estrelas no lombo cara ao mar, deixando unha chorima en cada pedra e unha vaga de Deus en cada erva. Ter a paciencia que ten o silencio, que a miúdo non respetamos cando nos di algo, protagonistas en querer selo. Cantos silencios nos contamos, é tan solitario, el pensa que non o escoitamos. Hai unha cousa clara como o sol, nos nosos ollos non está feita a luz do mundo. O frente frío que se abreu cando abrimos os ollos sobre o mundo. E eu como a néboa sobre os outros montes, que lles cova alferez e mairas vaguas. E eu como a estrela que entra polo oco do lousado do pobre na agonía. E a oscuridade que lle deu existencia a luz é testigo das cousas máis bonitas e feas, mais aínda cobarde por escaparlle o sol egoísta. É xusto, pois dinos que tamén brilan outras estrelas. Hai unha cousa clara como a luz, que non é pra nós a música do mundo. A promesa raiante da hora enorme en que se dixo outro home veo o mundo. E eu como un fondo, río de recendos, de voces e de luces, como aire, que veixa todo e non se apousa en nada, máis que no sangue, na raíz do sangue. E eu como a mesma tranquilidade, tomarme un respiro, como aire, irme se ven o vento pra levarme, como amor xa vira outro cando este amaine. Hai homes cheos de sombra, homes a contraluz, que che van ver a Deus como un mar de luz. A noite é necesaria para que ti poidas ver sobre o medo e o mar as estrelas arder. Esa mirada era especial, xa que nacera no rural, e da terra ao ceo todo tiña o seu misterio. O neno Pepe escribirá esa luz, seu poema é só un nimbo de luz, son fragmentos de mí mesmo e do mundo que me deron. Seu poema é só un nimbo de luz, esa luz, seu poema é só un nimbo de luz, como a ventos fugidos por camiños esquecidos. Seu poema é só un nimbo de luz. Mas 12 línguas
memoriza, José María escribirá. Esa luz, esa luz, seu poema son nimbo de luz, son fragmentos de mí mesmo e do mundo que me deron. Seu poema son nimbo de luz, esa luz, esa luz, seu poema son nimbo de luz, como a ventos fugidos por caminos esquecidos. Seu poema son nimbo de luz. Un paso adiante, un paso atrás, Galiza sempre nesta, ardendo nun ababo ferido pola beleza. Díaz Castro escribirá. Esa luz, esa luz, seu poema son nimbo de luz, son fragmentos de mí mesmo e do mundo que me deron. Seu poema son nimbo de luz, esa luz, esa luz, seu poema son nimbo de luz, como a ventos fugidos por caminos esquecidos. Seu poema son nimbo de luz, esa luz, esa luz, seu poema son nimbo de luz, como a ventos fugidos por caminos esquecidos. Seu poema son nimbo de luz. Bos días, benvidos e benvidas a este informativo dedicado ao poeta Xosé María Díaz Castro, que por vez primeira emitimos en directo dende o estudo móvil do CPI dos Dices, hoxe dende a Biblioteca de Galicia da Cidade de Cultura. Lembramos-vos que agardamos a vosa participación e a vosa opinión a través de Twitter. De recoller e ler en directo as vosas mensaxes vais ocupar a nosa compañeira Lara Barreiro. Si, Alba, todos os centros que estades agora conectados poderedes enviar as vosas mensaxes á nosa conta de Twitter @telexornalrois e logo haberemos ler algunhas en directo. E sen máis, comezamos entón cos nosos titulares. 2014 é o ano que a Real Academia Galega escolleu para homenaxear a Díaz Castro. Nimbus converte o seu autor nun poeta esencial da nosa literatura contemporánea. A obra de Díaz Castro, marcada polo sentimento relixioso, é a terra. Penélope é o poema máis coñecido de Díaz Castro. A Real Academia Galega decidiu homenaxear este ano ao poeta chairego Xosé María Díaz Castro, no centenario do seu nacemento. Na sede da Real Academia Galega, na Coruña, atópase a nosa compañeira Sara Iglesias co seu presidente, o profesor Xesús Alonso Montero, para sabernos cales foron as razóns desta escolla. Ola, Alba. Efectivamente, atopámonos na sede da Real Academia Galega, co seu presidente Xesús Alonso Montero. O que queremos preguntarlle cales foron os argumentos que se tiveron en conta ao elixir a Díaz Castro para o Día das Letras Galegas deste ano. Bueno, os argumentos son argumentos estreitamente literarios, neste caso poéticos, porque a quen designaba protagonista do Día das Letras Galegas a Academia é un poeta, o autor de Nimbos e logo uns cantos poemas que están esparexidos en distintas publicacións periódicas. Eu diría que Díaz Castro é un poeta tan denso, é un poeta de tanta fundura, é un poeta tan entrañable, é un poeta dun idioma literario tan rico e tan suxestivo.
Teño forza na lingua, teño luces a lumear, teño a palabra xusta para falar. Deixo a mirada lonxe dentro dun libro meu ollar da terra que non quere camiñar. Un paso adiante e outro atrás, Penélope está a agardar. Fago do chan un ceo con estrelas a pendurar, poemas para quen os queira cantar. Semento nubes no tempo porque o tempo ha de guiar as liñas que as miñas rimas poden deixar. Un paso adiante e outro atrás, Penélope está a agardar. Un día Castro unha porta empeza a abrir e botan máis fortes as letras a raíz. Un día Castro hai regatos a correr que levan e traen pinguiñas tan doces como mel. Un día Castro unha porta empeza a abrir e botan máis fortes as letras a raíz. Un día Castro hai regatos a correr que levan e traen pinguiñas tan doces como mel. Nunha noite sen esquecer, poñer unha luz que todos poidan ver e dar esperanza que un milagre pode chegar e un sono miña ferida borrar. Un paso adiante e outro atrás, Penélope está a agardar. Un día Castro unha porta empeza a abrir e botan máis fortes as letras a raíz. Un día Castro hai regatos a correr que levan e traen pinguiñas tan doces como mel. Un día Castro unha porta empeza a abrir e botan máis fortes as letras a raíz. Un día Castro hai regatos a correr que levan e traen pinguiñas tan doces como mel.